Ola, somos Madalena, Begoña, Carmen, eu son Ana, somos traballadoras de Correos. Correos é unha empresa estatal que leva máis de 300 anos de historia. Ata 1979 non pudo a muller optar por oposición a un posto de carteira en Correos, desde cando existe a muller carteira en Correos, desde o ano 1979. E a pesar da corta trayectoria que levamos, a maioría dos postos son ocupados por mulleres, pero os postos base. Sí, os postos base sí, porque os postos de zona xa sabemos como está todo. Aquí na dirección de zona de Galicia está todo ocupado por homes, o xefe de recursos humanos, o xefe de relacións laborais, o xefe de comercial, o xefe de logística, o xefe de distribución. Todos están ocupados por homes, mentras que os postos base, como ti ventes, sí que somos máis mulleres que homes, pero aí non é, aí é onde se dá o teito de cristal. E sabes por que é así? Porque eses postos son de libre designación. E que eso de libre designación? O fan a de muller. Entón, todos, entre eles, os homes, escollen os homes. E ti que propós para que isto non sea así? Pois o que ten que pasar é que o acceso ás mulleres e aos homes sexa por oposición, tamén para os postos de arriba. Así estamos todos en igualdade de condicións. Eu creo que tes razón, Carmen. Se fora así, pois as mulleres estaríamos, eu creo que nos postos de arriba seríamos casi tantas mulleres. Por eso estamos aquí, porque en Correos tamén queremos igualdade. Vale, ti vas a ir o día do 8M, non? Por suposto. E ti, Carmen? Eu tamén vou. Pois iremos todas o 8M a reivindicar esa igualdade que temos que ter en Correos. E máis carteiras virán. Na sociedade xeral.